Aínda que inicialmente estaba destinada únicamente a estudantes da Pobra, hai uns anos decidiu abrirse tamén a convocatoria a todos os institutos do Barbanza. En total son 6 bolsas, dotadas con 250 euros cada unha, en material escolar, deportivo ou cultural. Os interesados poderán presentar as súas solicitudes ata o vindeiro 31 de marzo, a través do correo electrónico do propio instituto, incluindo o currículo deportivo con xustificación de méritos. A publicación da listaxe provisional de candidaturas realizarase o 14 de abril e a definitiva o 24. A entrega das bolsas aos gañadores terá lugar nun acto previsto para o 5 de maio. No acto de presentación desta mañá tomaron parte o director e a vicedirectora do Instituto Pobrense, Alejandro Bobillo e Belén Besada, respectivamente, así como tamén o profesor de Educación Física, José Luis Nogueira. Tamén asistiu a presidenta da honra destas bolsas, Dolores Outeiral, e como convidadas especiais contouse coa presenza das deportistas Esther Martínez e Analía Tuñas, da disciplina de Aikido, que aproveitaron o acto para contar tamén a súa experiencia no deporte.